eu vou a falar basicamente do que é o proxecto. Vou intentar explicar en moi poucos minutos un megaproxecto que nos pone diante a todos con un montón de páxinas, micropáxinas inabordables para calquera persoa da PEN que debemos de analizar rapidísimamente no tempo que nos dan para esas alegacións. Entón, o que tratamos é de explicar en moi poquinho tempo pois as ideas básicas, os datos básicos e ver como isto nos pode afectar aos da zona cero, como dicía ahora Miriam, aos da zona non tan cero e a unha extensa comarca que é a do Rianxons, a de Bergantiños. Vale. Entón, comezo explicando, bueno, un poquinho onde se vai a sentar, que residuos van a tratar ali, que é o que vai a salir, ademais deses residuos desa planta, que outras sustancias, ao mellor, vamos a ver ali metidas, ou nos vamos a ver, pero bueno, que xa nos están advertindo no proxecto que ali vai haber máis cousiñas, como iso nos afecta ao río, a contaminación do aire e os cheiros que se provocará, e así como, bueno, unhas pinceladas do tema patrimonio histórico e dos beneficios socioeconómicos que vamos a ver na zona. Entón, isto pasa? Sí, xa me pasou. Paseime bastante, feito. Vale. Bueno, pois, non sei se aprecia aí nesa imaxe, é unha imaxe aérea na que temos, pois, un circuliño onde se encontraría esa parcela que nos están a decir onde vai ir asentado. Esa parcela é, pois, como unha nena bonita, porque ten todo o que precisa unha empresa deste tipo. Ten unha línea de media tensión que pasa pola propia parcela, ten un gaseoducto que tamén precisan para enchufar a menos dun kilómetro, e ten esa liña azul que ven por aí que é o Rianxons, que é onde pretenden verter todo o que xa verei e explicarei despois que van a verter aí. Todo iso, se non fora pouco, pois engalonado con esa preciosa estrada que é a C523 que os comunica en 3 minutiños o A6, vale? Esa carretera, esa estrada, fíxose no 2005, mellorouse a C400 e esa estrada trouxo pois moitas cosas boas. Era a estrada que unía A6 con Sogama. Trouxo moitas cosas boas para a zona, porque basicamente permitiunos a casi todos os desta área chegar a Coruña, a calquer punto da Coruña, sin peaxes, en 15-20 minutiños, vale? Eso, pois iso, para nós foi fabuloso. Tan fabuloso que tanta xente que vivía no rural empezaba a marchar, houve xente que empezou a vir, porque sí, porque se empezaron a facer casas novas, porque se empezaron a rehabilitar as que estaban deshabitadas, e porque aí empezaron a sentar moitas familias novas, con nenos e con todo, que pretendemos construir aí un futuro. Vale, que pasa? Pois que todas esas características tan boas que ten esa parcela, pois tamén lle gustaron a outros, que son estos que les van a traer iso que vou explicar dentro dun momento. Deixei esta imaxe que aquí non afecta moito a zona de Carballo, pero sí para que se vexa que se está dedicando unha empresa aí no circuliño, no centro do circuliño, preténdese asentar nunha empresa que a 1 kilómetro, pois xa vemos os núcleos rurais que hai, a 2, eses puntiños vermellos dentro da zona amarilla son os núcleos rurais que están a 1, 2, 3 kilómetros, vale? E atrévome a decir que moi poquinhas casas deshabitadas, por non decir prácticamente ninguna. Todas esas son casas con persoas, vivendas, familias, xente nova, xente maior, xente sana, xente con moitas problemáticas e enfermidades. Vale. Avanzo. E avanzo para contar agora... Non me avanza. Avánzame cando quere. Vale, e agora avanzo sí para empezar a falar do proxecto en sí. E o proxecto en sí, pois xa ven, é unha planta de biogás. Esa planta de biogás, cando empezamos a oír así algunha campana, bueno, biogás, tampouco será unha cosa tan mala, non? E, ademais, parece que nos recorda, pois eso, aos purins, a cousiñas dese tipo que van a xestionar ali. E, efectivamente, purins van a xestionar, según o proxecto, menos dun 10% dos residuos que ali irán. O resto serán, maioritariamente, lodos de depuradoras de conserveiras, residuos sandwich de categoría 3, que non sei se alguén lle son esa palabra, porque nos antes de todo isto nunca escoitáramos,
pero os residuos ANACH son residuos de animais mortos, vale? Hai distintas categorías, a categoría 1 que é a máis perigosa, a 2 e a 3. En teoría, a 3 é a menos perigosa, son residuos de matadeiros, vale? Saben aí, peles, cabezas, sangue dos animais, todo iso. En teoría, animais sanos, supónse. Que pasa? Que o que nos pretenden implantar aí é unha categoría 3, vale? Van a xestionar aí residuos de categoría 3, pero os de categoría 2 tamén se poden xestionar en plantas deste tipo de biogás. Entón, unha vez implantada, pois vai ser moi difícil e complicado saber se nos van a meter o categoría 3 ou a categoría 2, que aí xa entran animais enfermos, mortos en granxas, animais silvestres que poidesen ter algún tipo de enfermidade e tal. Bueno, quero dicir, unha vez que se implantan, meterán aí, polas experiencias que vemos en outras plantas e nos están contando, meterán aí, pois xa veremos o que. Vale, entón, ademais tamén nos falan de suero lácteo, vale, que mal xestionado tamén é altamente contaminante e entonces pois meten para aí todo iso. E unha vez metido na trituradora, vale, meten a batidora, xuntan aí todo iso e iso vai a uns digestores que lles chaman eles, son unhas esferas enormes donde o proceso para obter o biogás basicamente é a falta de oxígeno, aí hai uns bichiños que van funcionando e sacan gas. E iso que supónse que eles van a monetarizar. E unha vez extraído ese gas, que pasa? Que pasa con todo iso que se meteu aí? Pois aí vai a sair dúas cousas. Unha fracción, cando queira salir, unha fracción líquida, vale? Unha parte, digamos, que o esmagan todo e escurren un pouco, todo o que poden, e sacan a parte líquida. Daí, esa parte líquida pasa por unha depuradora e ao momento ao río. O río é San Jones, que falábamos, unha das cabeceiras que está ao lado. Vale? E unha parte sólida, vale? Sólida, entre comillas tamén, porque en teoría só ten un 25% de materia sólida, que é o que tamén se lle chaman os disestatos, que se empregarán para fertilizantes en leiras, montes ou, bueno, nas parcelas, vale? En teoría, tamén moi en teoría, son fertilizantes. Vale, avanzamos. Pois ben, agora vou me centrar nesas dúas partes que saen, non? Da planta, esa parte sólida e esa parte líquida. Comezo pola líquida. Esta planta ao principio xenerounos desto que o primeiro que pensas é van a querer coller auga do río, esa auga xa precisamos moito porque xa o río non vai moi a tope, pero non, o que é consumo de auga en principio non van a precisar máis que unha casa normal, unha vivenda normal, pero que sí, ese número do medio, ese sí que asusta. Eso sí que é o que van a verter ao río, eso que comentei que pasa por unha depuradora e ao río. Eso que pasa ao río son 59.000 metros cúbicos de vertido, vale, ao río. Eso equivale a 2.000 cisternas, como a que ven na imaxe, desde 3 eixos das grandes, 2.000 cisternas ao río. E iso a un río que deixan, como digo aí, con posibilidade de antibióticos que poidan chegar dos animais todos estos que de granxa, que se levan a matadeiro, pois todo iso van a un río que é este. O río Anllóns, ali naquela zona de vertido, esta imaxe está sacada o día 1 de maio, vale? Que non sei se podo poñela como vídeo, porque é un vídeo un pouco esclarecedor do que quero comentar. Bueno, non ten nada, simplemente era, bueno, agora non me vai a funcionar. Bueno, pois os do directo. Perdón, non funciona. Bueno, é un vídeo. Eses tubos que ven aí son de 60 centímetros, vale? Para que se faga unha idea. Naquele tubo dali ainda salía unha pouca, aquí xa prácticamente ninguna, e facendo así unha estimación, máis ou menos, non é regulada, pero máis ou menos, aí non pasaban nin 40 litros por segundo. Vale, nin 40 litros por segundo. En cambio, que lle queremos meter ao río, pois son, facendo as contas tamén, 2 litros por segundo. Vale, facendo contas, dividindo eses 59.000 metros cúbicos, estaríamos botando ao río unha botella de Coca-Cola, desas de toda a vida, unha botella de Coca-Cola cada segundo, vale? Vale?
facémonos unha idea. Bueno, falo agora da fracción sólida, esa outra parte que sale supostamente sólida, vale? Supostamente sólida que non é sólida, pero bueno, e que se empregaría como fertilizante en leiras. Estas imaxes son das Somozas. Nas Somozas hai unha planta que se chama Solo Gas instalada desde 2015, funciona desde 2015. Funciona, bueno, últimamente está un pouco de capa caída porque hai problemas derivados dos propios residuos que ao final parece que non son os que estaban previstos. Van metendo residuos perigosos que non deberían. Esa imaxe, como digo, pois é unha leira na que se estendeu esos dixestatos, vale? Que pasa? Analizadas leiras nas que se fixo iso, é verdade que o primeiro ano unha maravilla, maravillosos. Unha erva, como decía a rapaza unha rocandeira dai das Somozas, que veu xa o sábado pasado a súa antes a explicarnos, unha erva electrizante. O primeiro ano é unha maravilla. O segundo xa non é tanto, e o terceiro, digamos que a terra queda abrasada. Vale. E ademais iso que decía, que analizaron, e en este tipo de terras que se utilizaron este tipo de fertilizantes aparecen incluso metais pesados. Vale. O nivel de contaminación que pode chegar a levar xa non a auga, que tamén, o que comentaba antes do río, sino tamén a terra. Vale, contaminando solos. Ben, ademais de eses 4 residuos que están moi claros no proxecto que van a tratar ali, resulta que avanzando un poquinho no proxecto, atopamos outras tábuas un poquinho máis abertas xa a todos os tipos de residuos que aí poderían tratar. Vale, non o puxen moi grande, pero é unha táboa tal que esta, na que se abre moito abanico, e non se especifica claramente, pero escoitanse cosas como residuos non especificados en outra categoría. Bueno, xa ven todo iso, e isto tamén, vale? Hai unha táboa enorme de outras cousiñas que se poden tratar aí, vale? E por si fora pouco o que se pode tratar aí, resulta que tamén hai outra táboa na que din as materias auxiliares, os materiais auxiliares que van a utilizar para o propio proceso, que precisan tanto para esa digestión nos digestores esos enormes, como para a propia depuradora, bueno. Todo iso, hai algunhas que están aí subliñadas, pero moitas delas son, bueno, ácido sulfúrico 98%, nin máis nin menos que a friolera de 1.100 e pico toneladas ao ano. Vale? Outra vez, ácido sulfúrico outra vez, pero ahora de unha dosificación do 40%, 962 metros cúbicos anuais. O sea, estamos falando de que van a utilizar ali outro tipo de materiais perigosos, outra vez ácido sulfúrico, outra vez 50 metros cúbicos ano, depende para que procesos, isto é unha barbaridade. Vale? Ademais do que nos poden traer como residuos, que están declarando claramente, pois hai outras materias. E bueno, entro agora a explicar unha cousiña de todo isto, o sea, cando traen os residuos, os dixestatos, eses dixestatos que supostamente xa pasaron polo digestor, xa son materia totalmente inerte, bueno, unha maravilla. Resulta que esta imaxe que sacamos dunha publicación de Juan Antonio Galán, que é unha persoa que tamén está moi implicada a nivel estatal e bueno, facendo estudos sobre este tema, explica aí, moi ben explicado nesa imaxe, o que pode pasar cos dixestatos e as augas. Vou facer un símil que non ten nada que ver con isto, pero que a mellor moitos de vostedes entenden. Cando era pequena, bueno, son da aldea de toda a vida, creo que tamén se me nota, na miña casa sempre houve esterco, sigo vendo, ahora menos cantidad, pero antes sabía. E o esterco a veces collíese, levábase á leira, e ali se deixaban unha morea. E despois, cando tocaba plantar as patacas ou sementar o millo ou o que fose, íase, estendíase para o esterco, pasou ali uns meses a auga, non? Chove, en Galicia chove e tal, non pasaba nada. Plantamos as patacas. Que pasaba cando se plantaban as patacas, como di miña nai?
Conócese sin marca onde tuvo a morea de esterco. Vale? Conócese sin marca porque a medida que vai chovendo, esa auga que chove vai calando, vai meténdose ao chan, vai entrando, vale? Vai lavando ese esterco, pero lava o esterco que é bo, como lava a morea de dixestatos que podamos ter aí. Entendes un pouco o símil? E que pasa? Eses dixestatos, os lixiviados, que se chama así a palabra técnica, os lixiviados poden entrar ao solo, que entrarán, e tamén poden, pois se chove moito, van nas augas de escorrentía directamente, sempre os de escorrentía directamente a correntes de augas superficiais, neste caso teñeno facilísimo, están ao lado deste río precioso Anllóns, vale? Todo o que poida escorrer e todo o que se poida verter por ali nas leiras de arredor, porque ademais é un problema que pensamos que a mellor queda moi localizado ali, que todos lles imos deixar botar eses dixestatos nas nosas leiras, e non vai ser así. Porque a xente estará concienciada uns máis, outros menos, pero non vai ser así. Entonces eses dixestatos, a veces, como pasou, como estaba comentando antes nas Somozas, non se quedan nas Somozas. Eses dixestatos chegaron a viaxar hasta Vilalba, 40 kilómetros, porque a xente chega a un punto en que non nos quere tampouco. 40 kilómetros para abonar, fertilizar leiras con grelos. Que pasou? Primeiro ano hai grelos, pero que despois xa non hai máis grelos. Vale, ese produto que se utiliza como unha cousa tan boa acaba queimando a terra. E, bueno, volvo outra vez ao tema auga. O tema auga é indiscutible que a medida que vayan esparcindo por toda a conca do Anllón, ademais do que verten día a día e segundo a segundo, ademais diso, vai ir lavando das leiras e vai ir entrando máis abaixo, as augas subterráneas. Eso, supoño que aquí os meus compañeros darán un pouco máis de información. A ver se vai. Vale. Bueno, entro, pois iso, nesas correntes de auga que nese punto instalado aí, donde pon biogás, é donde estaba esa parcela que eu comentaba antes. E ven, non sei se se aprecia, creo que ven, vale, por aquí ven ao nacemento dunha das cabeceiras do río Anllóns. Este é do Monte Xalo. O Monte Xalo está todo nesta zona, vale, pa aquí, queda un pouco máis pa aquí, unha zona grande, e aí nace o noso querido Anllóns, vale. Entonces, meteríano aí, esa sería a cabeceira. E para que se vexa un pouco máis o que se supón para este río, todos eses vertidos, puxen esta imaxe do libro este que comentaba antes Miriam, vale, de San Fernández, no que se ve, a ver se pasei, no que se ven todas as parroquias dos concellos de Laracha, Carballo, Coristanco, Malpica, Cabana, Laxe e Ponteceso que bañan o río Anllóns, vale? Entón, aí se ve, creo claramente, que estamos metendo ao río xusto onde nace. Que este problema, que parece aquí moi localizado e que se vai quedar aquí, pois resulta que se traslada río abaixo hasta ni máis ni menos que hasta Ponteceso. Vale. Esta outra imaxe, por se non quedase suficientemente clara, de todo o río Anllóns aquí está marcado nesta liña un poquinho máis oscura e gorda, e os restos son afluentes, vale, do Anllóns, todos os que están ao redor, da súa conca, vale, e de outros ríos. Esta é unha imaxe do visor da Xunta que todos poden consultar. Ben, vou finalizando con outros problemas que quizás parezan máis locales, pero bueno, eu creo que tamén todos debemos ser conscientes deles. Para o tema da contaminación do aire e dos cheiros, a contaminación do aire non son nada experta no tema. A verdade é que o sábado pasado tivemos un neumólogo, Alonso Andres, que nos lo explicou a todos, eu creo que moi ben. Obviamente unha planta deste tipo bota polas chimeneas cousas pouco desexables para a nosa saúde, cousas que nos van a traer problemas, vamos, fundamentalmente aos dun entorno moito máis reducido, pero que, bueno, que seguimos cargando a nosa atmósfera de sustancias e sustancias e sustancias que ao final todos acabamos pulindo dunha maneira ou outra e metendo para dentro dunha maneira ou outra. Esta imaxe tamén é do proxecto, é unha imaxe na que analizan, ademais, pois xa ven aí a reloxa dos ventos de velocidades. O que ven a dicir, basicamente, é que quedolles bastante bonito, porque pillaron a rosa dos ventos, puxeron no centro, no punto que se vai instaurar a planta, ou que pretenden instaurala,
E a partir de aí puxeron as velocidades dos ventos. Obviamente, a dirección principal é o nordés, vale? A velocidade do vento, cando peta, peta de nordés. E quedoulles moi ben, porque así hasta parece que nada máis que lles vai afectar aquí a este monte de canteira e tal, o resto nadie se entera. Bueno, pero non sei por que olvidouselles solapar a rosa dos ventos de frecuencias, vale? A frecuencia dos ventos. Hacia onde suelen soplar? Non é o mesmo a velocidade que a frecuencia. Pois na frecuencia, sí, efectivamente, da zona nordés sopra moitas veces, pero tamén ao revés. Vale? Este problema que tamén os cheiros, ou isto fundamentalmente afecta os cheiros van a afectar todo para aquí, pero tamén Culleredo, Arteixo, incluso Coruña, probablemente se enteren de que vai o problema. Vale? Temos unha veciña que viviu en Xetafe e xa nos trasladou a súa testemunha que vivía a 23 kilómetros dunha planta similar e dixo que era insoportable. Cando viña o vento hacia ali, eso non podían abrir as ventas, non podían nin poñer roupa fora, por suposto, nin nada parecido. E afectáballe moitísimo a súa saúde. Vale, estamos falando de problemas maiores. Unha pincelada tamén de, como comentaba antes, do patrimonio histórico, vale? É unha aberración desde ese punto de vista, porque precisamente isto que ven aquí é a planta de biogás nesta parcela, que na propia parcela xa ven aí que está a mámoa da Chousa Grande, está catalogada, todo o mundo acepta que hai unha mámoa, pois nada, nesa mesma parcela sabemos que afectamos a mámoa, ao lado, moi pretiño, o petroglifo do Coto Martís, outra mámoa, e finalmente a joia da corona, que é o Castro de Santa Baia, a uns 500 metros. Vale? E na propia parcela, incluso na do lado, hai unha mina tamén antiga, que está catalogada, e estás estudando esta zona, que son os baleóns, bueno, unha zanxa grande. Quero dicir, todo isto conforma un conxunto arqueolóxico de importancia, pero que quedará totalmente minado se a planta se instala aí. E finalmente, queremos analizar e tamén buscamos o beneficio socioeconómico que traerá esta planta para a zona. Pois non é nin máis nin menos que analizando e lendo os cadros que van saindo en distintos anexos, porque xa digo, o proxecto é unha marañada moi complexa de ver, pois falannos de seis persoas na primeira, abaixo, por exemplo, no outro anexo pon o persoal de operación serán de 3 a 4 persoas, e que o resto do tempo traballará en remoto, o sea, traballará teledirixida. O sea que estamos poñendo todo iso, estamos perdendo todo o que acabo de explicar a cambio de nin 10 postos de traballo. Vale, entón, non sei, todos levamos bastantes días, bueno, non, tres semanas e pico, como tolos, todos e todas, tratando de buscar pros. De momento, non sei, pero nada máis que atopamos contras. Contaminación das augas, contaminación do aire, contaminación da terra, contaminación, afección sobre a saúde, cheiros, postos de traballo inexistentes prácticamente. Entón, algún pro? Alguén non lo pode contar? Estamos esperando todos a coñecelo. E o que sí, temos claro que se isto se instala, ímolo perder todo. Perderemos saúde, perderemos o patrimonio dos nosos antepasados, de nós mesmos, porque é para o que levamos traballando toda unha vida. Así estaremos. Vale, entón, nada, simplemente rematar, non sei canto tempo levo, calculaba ya uns 20 minutiños de presentación e quería deixar claro que nestes 20 minutos estarían xa vertidos a estas alturas 2.500 litros ao río. A ese río do que vamos a beber, os que beban de traída, dos que non bebendo da traída aquí en Carballo, dá igual. Vou ao restaurante ou tomar un café, con que me van facer ese café? Pois con unha auga na que estiveron vertendo 2.500 litros neste cachiño de tempo, no que levo. E nada máis. Creo que todos, o que intentamos é que todo o mundo se conciencia do problema
e que despois cada un vexa o que fai, pero polo menos que todo o mundo saiba o que aquí que se quere montar e de que vai esta industria.